Ábrete conto, fala pra min, cóntame as cousas que aínda non vin. Que fai falta? Para ter unha mesa. Fai falta madeira. Para ter madeira, fai falta árbore. Para ter árbore, fai falta a semente. Para ter a semente, fai falta o froito. Para ter o froito, fai falta a flor. Para ter unha mesa, fai falta unha flor. E colorín colorado, este contiño está rematado. Texto de Gianni Rodari e ilustracións de Silvia Bonani. Música Canto del Bierzo, do disco de Germán Díaz e Benxamín Otero, 13 cancións bonitas.